O Executivo noiés conta xa cunha barredora de última xeración destinada a reforzar a limpeza viaria en todo o municipio. Trátase dun novo equipamento que virá a optimizar recursos, mellorar a eficiencia operativa e ofrecer un servizo máis áxil e eficaz á veciñanza. A súa compra supuxo un investimento para as arcas municipais duns 36.000 euros. Fixemos unha inversión de 36.000 euros dunha barredora que é, bueno, unha vanguardia, non, a nivel de limpeza viaria nos concellos e na administración local, polo tanto, bueno, esta inversión pois permite mellorar os servizos que había deficitarios de limpeza viaria, que tiñan un custe demasiado elevado porque se facía de xeito manual e agora pois mecanizamos este servicio. A nova barredora está dotada con 2 cepillos e mangueira de auga a presión, ademais dunha tubaxe de aspiración que permitirá tamén a limpeza das arquetas dos sumidoiros. Ten 3 funcións. Unha, limpar a maleza das aceras, outra, succionamento das alcantarillas e ben instalada tamén con unha mangueira a presión. A intención do Concello pasa por destinala principalmente á limpeza das zonas rurais do municipio, aínda que servirá tamén de reforzo en caso de precisala no casco urbano. Dentro do plan Limpamos Noia, xa temos programado por distintas zonas e máis ben por parroquias. Empezamos ahora no Abre, iremos Bergondo, Barquiña e así intentaremos chegar antes de que acabe o ano a todos os lugares, a todas as aldeas do municipio.